moitos usuarios que quedaron atrapados o domingo na AP6 estudan agora reclamar polos prexuizos que lles ocasionou esa situación, pero queremos coñecer como e a quen se lle poden pedir responsabilidades, e para iso temos hoxe connosco novos días a Miguel López, secretario xeral da Unión de Consumidores de Galicia. Moi bons días. Hola, moi bons días. Ese é o momento de presentar a reclamación ou hai que recomendarlle aos afectados que esperen a coñecer os informes, ou cal é o momento de presentar a reclamación? Non, creo que non é, nese sentido non é necesario esperar a coñecer os informes. É certo que é unha cuestión que probablemente acabará por determinar responsabilidades no eido administrativo ou no eido incluso político, pero cando falamos de en relacións con consumidores, a realidade puxo de manifesto que houve un incumprimento do servizo, na calidade do servizo, xa que cando falamos dunha autoestrada estamos a falar dun servicio que se ten que prestar en condicións de seguridade. Precisamente os usuarios pagan por esa utilización desa vía alternativa a unha estrada convencional para garantir unha viaxe máis rápida, máis segura, e que, sin embargo, como os feitos demostraron, non se realizou debidamente. A reclamación, como acabamos de escoitar hai un momento, evidentemente teremos que dirixir contra a propia empresa concesionaria da autoestrada, xa que se trata dun servizo, como digo, polo que os usuarios están a pagar. Non é necesario, polo tanto, esperar a coñecer ese informe, poderemos dirixir directamente a reclamación. O que é importante é ter no noso poder calquera tipo de documentación que acredite os gastos nos que nos podemos ver inmersos, ou tamén aquelas perdas que pudemos sufrir de carácter económico derivadas desa retención, do feito de non poder estar en determinado destino en determinada hora ou momento. O que poderemos reclamar será o importe da propia viaxe, eses gastos, como acabo de comentar, eses prexuicios directamente, e, por suposto, tamén aqueles danos de natureza moral que xa en outras ocasións os tribunais españois xa recoñeceron. Sí, porque hai unha sentenza da Audiencia Provincial de Burgos que condenou en 2006 a concesionaria Europistas Concesionaria por unha situación similar. E tamén xa anteriormente o propio Tribunal Supremo xa establecerá tamén unha indemnización, un suposto moito máis similar ao que acabamos de vivir, por desgraza, estes días. Por lo tanto, consideramos que os usuarios teñen dereito a reclamar, con independencia de que finalmente a responsabilidade se poda atribuir á concesionaria directamente ou ao propio Ministerio de Fomento. Ambos os dous teñen competencias, unhos exclusivos, pero iso non quere dicir que a autoestrada non teña capacidade. A normativa vixente establece que en situacións excepcionais e ante a falta de previsión ou de actuación, neste caso das administracións competentes en materia de tráfico, tamén pode tomar medidas dirixidas a evitar ese colapso. A realidade foi que non se adoptaron medidas, malia que desde facía días se coñecía que podería darse unha nevada de intensidade tan importante como a que finalmente aconteceu, e a realidade puxo de manifesto que as medidas preventivas non foron suficientemente correctas para evitar que se produciran eses danos. E cales son as vías polas que podemos presentar a reclamación, ou as que poderían presentar a reclamación os afectados? A vía administrativa, tamén a vía civil? Sí, pero normalmente en este tipo de situacións, por desgraza, a realidade que pone manifesto é que creo que os usuarios en Galicia tamén somos expertos nese sentido, en coñecer como realmente a responsabilidade por parte das concesionarias pois acaba por brillar pola súa ausencia, xa que normalmente acaban por desestimar todas as reclamacións dos usuarios. Por lo tanto, unha medida como a que acabamos de coñecer dunha organización de consumidores, que non é necesario que se faga con carácter colectivo, xa que calquera organización de consumidores de ámbito nacional pode presentar unha reclamación de carácter colectivo sin necesidade de que formemos parte de ningún tipo de plataforma, como xa ocurrirá precisamente nesa reclamación que acabo de dar a coñecer que resolverá o Supremo hai tantos anos, non? Esa reclamación por vía judicial quizáis é a última alternativa que nos queda, como digo, porque a realidade pone manifesto que son poucas as veces nas que as empresas concesionarias recoñecen a súa responsabilidade, e tamén, por desgracia, poucas as veces nas que as administracións actúan coa contundencia necesaria. Ainda así, no caso de que se abrira un expediente, xa non só informativo, senón sancionador posteriormente, temos que preguntarlle aos usuarios que opinarían do feito de que sexa simplemente sancionada, pero non sexan eles resarcidos dos danos e presuízos sofridos. Que custe podería ter no caso de dirixirnos a vía penal ou a vía do xulgado ou a demanda judicial? Que gastos podería ter que enfrontarse? A verdade é que unha reclamación deste tipo non debería ter maior gasto para un usuario, xa que a reclamación que probablemente poidan pretender non supere os 2.000 euros. Entón, polo tanto, con independencia de que se plantexe unha reclamación de natureza colectiva, se quixéramos plantear unha reclamación individual, quizáis o que debemos valorar é o feito de onde deberamos presentar esa reclamación, pero polo importe non superando os 2.000 euros, ni sequera necesitaríamos abogado nin procurador, poderíamos presentar a nosa reclamación directamente nun xulgado facendo uso dun formulario que está a dispor de todos os cidadáns. Polo tanto, a recomendación para os afectados que queiran neste momento reclamar eses danos e prexuízos, en primeira instancia, reunir a documentación, non? Efectivamente, reunir toda a documentación acreditativa de que fomos usuarios da
P6 durante o tempo no que se produciu o colapso, toda a documentación acreditativa dos prexuizos que sofrimos e presentar unha reclamación en primeira instancia contra a propia concesionaria que dispón dun plazo de 30 días para resolver a nosa reclamación. Dependendo de se é satisfactoria ou non, ou ben non se produce no prazo correspondente, decidiremos se queremos presentar a nosa denuncia posteriormente ante o Ministerio de Fomento ou acudir directamente xa aos xulgados e tribunais. E a cantidade da que se falaba respecto desa demanda colectiva que poderían obter como os usuarios que reclamen, podería chegar esa cantidade aos 1.000 euros? A verdade me parece moi aventurado porque a experiencia, o caso que comentaba hai unhos anos limitouse a contía a 150 euros polo Tribunal Supremo e a verdade de falar de 1.000 euros parece, xa digo, bastante arriscado, sobre todo porque cando falamos de danos morais, precisamente ese padecemento, ese sofrimento dos afectados é unha cuestión que non é fácil de valorar e non todos os casos se produce coa mesma intensidade, non é o mesmo tamén que estiveramos só, que houbera meniños, que houbera persoas que necesitaran especial atención ou especial cuidado, polo tanto podería variar dunha forma moi importante. E cando falamos os danos materiais, pois tamén, evidentemente, non é o mesmo que en aquelas persoas que non sufriron ningún tipo de prexuizo derivado, por exemplo, pois de perder un día de traballo ou de perder determinado un voo, unha viaxe, unha conexión ou incluso un negocio que pudera acreditarse que por culpa dese atasco non se puido chegar a tempo, que daquelas persoas que non tiveron ningún outro tipo de dano máis alá do feito de permanecer, que non é pouco, permanecer 15, 16 ou 17 horas atrapados na neve. En todo caso, o que se recomendades desde a Unión Xeral de Consumidores é que non se quede a xente parada e que así se reclame, non? É algo que levamos dicindo moitísimos anos e malia isto parece que todavía nos resistimos a facelo. Creo que en Galicia é un claro exemplo, vivimos constantemente situacións derivadas dun deficiente funcionamento das autoestradas na nosa comunidade e somos moi poucos os que nos atrevemos a reclamar. Mentres non o fagamos realmente non conseguiríamos que as cousas melloren. Non é unha cuestión de que pensemos que pouco imos a conseguir. Sei que eu mesmo acabo de ser negativo ou un pouco pesimista cando falamos da posibilidade de que se resolva sin a mediación ou a intervención dos xulgados e tribunais, pero precisamente quizáis isto é o que dea pulo a que as cousas vayan cambiando. Estamos vendo a posibilidade de que se recule de novo as obrigas e deberes e dereitos das concesionarias. Quizáis este sexa un momento apoiado por miles de reclamacións de usuarios, seguramente sería máis fácil cambiar a normativa. Pois Miguel López, secretario xeral da Unión de Consumidores de Galicia, grazas por acompañarnos esta mañá e aportarnos un pouco máis de luz sobre este asunto. Grazas a vos.